Dous acordos en materia de investigación, desenvolvemento e innovación, dúas decisións. En primeiro lugar, aprobando por primeira vez un financiamento específico de máis de 3 millóns e medio de euros para os centros de investigación de alto nivel que existen no sistema universitario de Galicia. Dotamos a todos os centros de un convenio específico para garantir a súa viabilidade económica e financeira. E en segundo lugar, desbloqueamos a construción dun centro de tecnoloxías avanzadas para a industria da mariña, para a industria mariña, perdón, estamos referindo a un faco cecopesca en Vigo, cun investimento de 8,5 millóns de euros. Sector mariño e alimentario terán, en consecuencia, un anfaco cecopesca máis amplio, un órgano de investigación máis moderno e un órgano de investigación con máis investigadores para todo o sector mar-industria, especialmente o sector da conserva.